A programación para o Nadal de Boiro será do máis variada. Nela incluiránse concertos, espectáculos infantís, festivais de Nadal e tamén a carpa solidaria. Un amplo abano de posibilidades para satisfacer a todo tipo de públicos, dende pequenos a maiores. O obxectivo atraer a maior cantidade de xente posible. Despois da inauguración do alumeado, as actividades continúan esta vindeira fin de semana, cun festival solidario para recadar fondos en beneficio da Fundación Andrea. Será o domingo a partir das 5 no pabillón da Cachada. A colaboración que facemos para recaudar fondos ca Fundación Andrea o día 11 a partir das 5 da tarde no pabillón da Cachada. Pois vamos a ter para rapaces hinchables, visitaranos Papá Noel, teremos obradoiros de pintura, haberá sorpresas, haberá sorteos, se sorteará unha bicicleta, se sortearán bonos do AVE e outras cousas, por eso queremos que vos animedes. Pero non será o único festival, están previstos tamén outros para os días 17 e 18 das agrupacións Xilbarbeira e Ciempliés e tamén o da Asociación de Veciños de Abanqueiro. O día 23 de decembro comezan tamén as actividades na carpa solidaria, que estará instalada na Praza de Galicia. O ano pasado foi en Anegral, pero este ano retomamos e volvemos a traela para a Praza do Concello. E empezamos o día 23 de decembro con un cartel solidario. Solidario porque facemos unha colaboración especial con Cáritas para recaudar alimentos para Cáritas. Esta actividade desenvolvémola en colaboración con eles e todos os grupos que van a realizar actividades ou todos os músicos que van a actuar este día actúan de maneira altruísta, gratuita, para colaborar con Cáritas. Na carpa tamén se celebrarán distintos espectáculos infantís, como é o caso do Circo de Nadal, e tamén actividades para a mocidade, como o Microaberto. Para máis información, o programa máis detallado pódese consultar na propia web municipal ou a través das propias redes sociais do Concello.